Sei que tedes moitas ganas de saber como está montado este sistema para colocar os sementeiros, pois aí vai. Como vedes, temos 3 niveis. A idea foi de Pica e o material que empregou é o seguinte: perfilería de colocar pladur, que nos sobrou de cando arreglamos o apartamento. É un material moi interesante, se corta con facilidade e se moldea con facilidade. Iso foi o que fixo para adaptar esta zona de aquí como un gancho para pousar sobre esta barra do invernadoiro. No nivel máis baixo simplemente está apoiado. E no nivel intermedio colgámolo cunhas cordas da barra do invernadoiro. 6 puntos, 2 aquí, 2 no centro e outros 2 naquele extremo. Esta foi a bandexa de tomates que me caeu, e xusto o que ocorreu foi que se escurriu entre as dúas barras, entre os dous perfis. Que fixemos? Puxemos esta malla de galiñeiro para que houbera máis estabilidade. No nivel de abaixo colocamos unha táboa que é un fondo de armario. Ali están pousadas as bandexas sobre outras bandexas que son máis longas e teñen máis estabilidade. Pero esta solución pode ser moi interesante. É unha bandexa que compramos nunha ferretería e que se usa moito para os maleteiros dos coches. Xusto é o ancho das dúas barras, permítenos pousar as macetas e regalas ademais por inmersión. Gañei moitísimo espacio con respecto á temporada pasada. Se lembrades, tiña 2 pales con forma de tipi, que ainda así se me sigue quedando pequeno, porque estes tomates trasplantados ou estas flores teñen que ir no chan. Aquí xa é difícil a veces ata moverse, regar. Creo que foi unha mellora bastante importante con respecto ao ano anterior.